Moi boas, boa noite. Hoxe, como vedes, estamos en modo radio porque temos aí a cámara que aínda non conseguimos configurada ben, así que hoxe estamos neste modo radio. Tampouco pasa nada, que total xa estamos moi vistos. Xornada de venres, xornada desta semana que facemos doble xornada, que fixemos a onte, a xornada 10, hoxe facemos a xornada 11, seguramente hoxe con algunha xente menos, aínda que vexo por aí hasta Taco. Benvido, boa tarde, que tal, Taco? Como andamos? Como dicía, supoño que hoxe quizáis algunha xente menos, porque os serverres, pois, seguramente hai moitas outras alternativas, aínda que, bueno, de 8 a 9:30, ás 9:30 aínda hai tempo para facer moitas cousas, así que collemos aquí unha franxa horaria que permite facer tamén despois, aínda aproveitar a noite, tarde-noite do venres 5 de abril, xornada 11. Comezamos, como sempre, repasando a clasificación, aínda que hai algunha novidade, porque estivemos aí nas redes, aí en Twitter, Ampefi fixo unha proposta, propuso que na partida do Battle Royale, en lugar de haber unha puntuación única para a persoa que gañe, eses 30 puntos, facer que tamén a segunda persoa e o terceiro, no terceiro lugar, tamén consigan puntos. Pareceme razoable, e creo que podemos aplicar iso incluso con efectos xa retroactivos. É dicir, que a partir de agora a persoa que gañe nese Battle Royale terá 30 puntos, o segundo terá 15 e o terceiro lugar terá 5 puntos. Desta maneira, contando coas Battle Royale que xa xogamos, e xa xogamos as últimas 3 jornadas, hai cambios. Está por aí Pablo tamén, desde o móvil, que complicado. Drama total, sí. Ose complicado. Pois desde o móvil xa non é tanto como onte. Pois dicíamos que con eso vai haber cambios, porque vai haber xente que sume puntos. Pareceme bastante razoable o que puso Ampefi. Eu, cando puxen a puntuación, tampouco pensei moito, pero agora, pensando ben, quizáis que non leven puntos o segundo e o terceiro posto, pois é un poquinho injusto. Así que, como Mola suma 15 puntos, a Jul suma 15, Dani outros 15, Taco tamén 15. Porque Taco, precisamente, que anda por aí, conseguiu quedar terceiro nas tres Battle Royales que xogamos, así que 5, 5, 5, eses 15 puntos. Por eso, na clasificación que vedes aí, actualizada, Dani Conde ten 15 puntos máis, Taco 15 puntos máis, a Jul ten 15 puntos máis, pero non aparece aí porque non está entre os 8 primeiros, como Mola tamén 15 puntos máis, tiña 81, xa ten aí 96, así que aplicamos os puntos cara atrás e a partir de agora ímos facer así. Pois nada, empezamos entón, xa digo, andamos en cámara, non é que a cámara non funcione, sei que non que pasan esas cousas de que di que está utilizada por outro programa, bueno, teño que volver a entrar e desvinculalo dos outros programas, a ver se consigo facelo. Pasa que hoxe non nin o fixen hoxe. Vamos entón compartir enlaces e esas historias de sempre. Enlace, por se alguén quere entrar, modo radio, modo cámara, como cada un prefira, e imos co mapa de inicio de hoxe, que é un mapa novo, é un mapa que non é meu, é un mapa de Tranciño, así que imos ver que mapa é este. Compartimos aí a pantalla. Como digo, é a primeira vez que xogamos, que empezamos unha xornada cun mapa prestado, por dicirlo de unha maneira. Este é o mapa de Adranciño. Castelos e torres medievais de Galicia. Ollo que puso aí en Twitter, que é chungo, puso. Ollo que é chungo. Así que preparémonos para situacións complicadas, para lugares difíciles. Imos empezar con este e arrancamos, facemos como sempre, o segundo mapa será elixido pola persoa que gañe neste, depois usaremos a roda, e aquí tamén hai novidades, iremos vendo pouco a pouco. Así que este é unha partida, unha xornada, mellor dito, con algunha novidade. Volvemos algo de música, por aí, enlace, agora pono enlace, segundiño. Enlace de xogo. Castelos e torres medievais de Galicia. Imos aquí, festa. Buscamos torres medievais de Galicia. Aquí está.
enlace que comparto aí no chat para que podades entrar como sempre. E ollo que, bueno, vou facer aquí a configuración, que isto está posto de outra maneira, un 20. Vale, iso deixámoslo como estaba, aí. E damos aí tempo para que entre a xente que estedes por aí, que queirades xogar. Pablo, Taco, non sei se por aí alguén máis. Damos uns segundiños, pois alguén máis. Canta xente, si ose pouca xente. Pero bueno, os que estemos, aquí imos xogar igual, xogamos os que estamos. Con que haxa alguén, se xogamos. Eu tamén o pensei cando empecé a Liga, en Xaneiro, que estamos en abril, que podía haber algúns días con máis xente, outros con menos xente, bueno, pues facemos a xornada e quen está, quen poida estar, pois fenomenal, e quen non está, pois nada, non importa. Un cando ten unha canle pequena, unha canle minúscula en Twitch, pois tens que ser consciente tamén diso, senón hai xente que pensa que mellor entrar a Twitch e facer Twitch e xa tes saeres ibaillanos nun segundo. Vale, arrancamos. Os que somos, sodes Taco e Pablo, pois imos ver se é tan chungo. Eso é a miña curiosidade, a ver se é tan chungo como día de Canciño este mapa. Dame ganas incluso de xogar a min. Eu non xogo porque non participo na Liga, pero dame ganas de xogar. Damos de e arrancamos. A ver se os se vai ben polo menos a imaxe, xa que non funcionan as cámaras ben, pois a imaxe sí. Bueno, claro, imagino que sería por aquí a torre esa, ou as torres. Imagínome que isto. A ver se adivinades onde estamos, pero isto é unha fotosfera, non é foto de Google, non? É unha persoa que fixo aí a foto con, aí vemos, con selfie. O selfie. E é todo néboa. Bueno, de entrada a primeira, eu diría que sí, que é algo chungo, algo chungo, así que aquí ou coñeces o sitio ou eres atranciño ou polas montañas, polo perfil das montañas, non sei. Bueno, curiosidade, a ver que sitio é. Pablo marcou. Segundiños, a ver quen se achega máis, os dous, Taco, Pablo, a este primeiro sitio. Pois estábamos en Monte do Castro Valente, Castelo medieval de Castro Valente. A verdade que mira que estou bastante cerca, nin o coñecía. Onde fostes? Fostes máis ao norte, fostes a Muxía, Ferrol ou Fragas do Eume. Vale, pois era máis ao sur, curioso, E mira que eu estou cerca e nin idea. Bueno, poucos puntos, pero aquí o que se trata de quedar primeiro ou segundo, así que, de momento, Pablo vai en cabeza con poucos puntos por o primeiro. Pablo primeiro, Taco segundo. Difícil era, 390 puntos, 141. Pois sí. A pena que non está Ranciño por aquí para darnos un pouco de contexto do sitio. Este soame máis. E aquí como un pode moverse así. Eu creo que este máis... A música un pouco máis baixa, creo que está un pouquinho alta. Aquí sí que hai a opción de atopar o sitio. Por certo, a persoa que temos aí na foto, como sempre facemos, onde esquecime de poñer Saber do Campo, que naceu un 5 de abril do ano 46, morreu no 18, foi un escritor lugués de Rábade. Precisamente hoxe tamén hai un acto en lembranza del, creo que na Coruña, en lembranza de Xavier do Campo. Xa digo, naceu un 5 de abril, un día como hoxe, pero no ano 46. A ver nesta, se vos achegades máis. Aquí, seguramente sí.
Eu me soame, si, Vilalba, porque creo que aparecía no que era cando fixemos o mapa de Rosalía, aqueles dos murais de Rosalía, un era neste parador, ao lado unha destas rúas, por eso me acordaba eu. Pablo achegouse, Taco quedou máis lonxe, Taco ni idea, está aquí, quedou máis lonxe aquí, así que Pablo leva vantaxe. Non sei, o concentre de Vilalba era tan bonito. A verdade é que Vilalba, claro, cando pasamos, agora como cando pasas pola A8, meterse en Vilalba, pois non saímos casi de Vilalba. A veces pasa eso, non? Hai sitios que deixan de coñecerse mellor porque quizás non nos paramos tanto, non? Vale, esta era máis fácil, esta non era tan chunga como decía Pablo, como decía Ana Rocío. Pero esta ves un pouquiño borrosa, pero está bastante alto. Ainda así, non sei. Non sei se serás capaz de aquí identificar onde estamos. Non é unha vila algo grande. Isto é máis alto do sitio. Non sei a que dicir. Tamén é unha fotosfera, non? Aquí non se pode mover, así que... Claro, é lógico, porque o mapa que quiso facer a Nanciño, un mapa temático, entón aquí do que se trata de buscar o sitio concreto. En algúns lugares non hai cobertura de Google porque non chega o coche aquí, claro. Que coche vai chegar aquí? Estas pedras, non? Entón ten que buscar deste tipo de fotos que ten ese inconveniente de que non nos podemos mover, pero polo menos vemos o sitio preciso no que a Nanciño quiso colocar aquí esta posición, esta ubicación. Onde era? Non sei se é Allariz, pois non identificaba o Allariz aí. A verdade é que a veces visto desde arriba, Castelo de Allariz. Onde fostes? Tampouco... Bueno, Pablo un poquinho máis cerca, Taco foi máis para Monterroso, Lugo e... Pablo por aquí, por Sarreaos. Sarreaos que saiu máis veces, non? Sarreaos... Tamén comentabas de Sarreaos na algunha que saiu. Bueno, Pablo moi en cabeza neste mapa. Creo que Pablo tamén leva unha racha seguida impresionante, vai a continuar incluso con móvil. E este sitio... bueno, sí, vale, vengo. Vale, está ben o mapa de Nanciño, ten sitios que non coñecemos, o sea, que valen para identificar lugares coñecidos, pero tamén para aprender lugares novos, non? O que non sabía eu é que había que ir un castelo, unha torre medieval. Vaya vista, vaya panorama que hai desde aquí arriba, Sitio bonito. Ademais, nun día así claro como este, que se pode ver tan ben aí ao fondo. Bueno, estábamos aí no Ézaro, Fervenza... non identificaste este pensei que hai un castelo aquí, pensei que ibas a topar este, non coñeces aí tanto este sitio. Pois é un sitio hoxe en día bastante turístico, non? A subida aquí do que é a fervenza dos Sallas, non? No Ézaro, entre C e o Pindo, Monte do Pindo. E o que se vía ali ao fondo era Fisterra, que dicía que se vía aí como moi clariño. Ves aí Fisterra, entón toda esa vista desta zona da Costa da Morte espectacular. Bueno, continúa un pouco aí a diferencia, Pablo, Taco, e só queda un, así que Pablo vai gañar esta partida, porque sale a máis de 5.000 puntos de vantaxe, así que nesta vai a levar Pablo. Podemos ver cal é o último sitio
O último sitio. Vale. Sí, soame algo. Quéreme soar isto un pouquiño. Sí. Non digo máis. Non digo máis. De aquí, se alguén non coñece, pero é case como se fose un mapa, porque realmente podemos ver cara aquí todo isto, hai unha amplitude aquí grande. Hai unhas vistas grandes, A ver esta. A ver que facedes aquí. De última vai tocar esta, curioso. É un mapa, o mapa de Aranciño ten en total 42 sitios, marcou 42 lugares no noso territorio. Non sei se Aranciño ten idea de ampliálo, de poñer máis, pero bueno, 42 está bastante ben. A ver que facedes, neste caso, A ver onde marcades. Bueno, era Vila García, así que onde estou eu, así que esta era aquí o Monte Lobeira. Era o Monte Lobeira. O que se vía aí era Vila García, cara ao norte, e o que se vía cara ao oeste era a Illa de Arousa, a Ponte. Moi boa, Sanpefi, cheguei, así que xa nos avisa. Pefi chegou. Chegache xusto aquí cando saía no mapa, saía Vila García, unha vista bastante ampla, bastante grande de Vila García, o que se vía do outro lado, que parece que é unha illa, non é unha illa, esta península aquí de Boiro, a Banqueiro, esta zona, bueno, a Ría de Arousa, que eu coñezo ben porque vivo aquí, precisamente. Vale. Centros en sí non vou me quedar sen batería. Pois dámoslle rápido. Sumamos os puntos. Pablo, 20 puntos, 596, e Taco, 10 puntos, 187. Esos son os puntos da primeira. E como decía por aí Pablo, cambiamos de mapa e collemos o de escolas galegas. Escolas, como decía onte Dani, escolas galegas de Lugo que controla. Bueno, Ampeci xa entrou aí. Vamos a convidar a alguén máis, creo que non. Sí, somos pouquiños, estamos aquí en familia. Vale, ben, eu estou aquí en modo radio, que a cámara non me funciona, así que está todo así, desa maneira. Vale, pois estamos os que somos o que somos. Escolas galegas, segunda partida, elixiu o mapa Pablo. Recordovos que escolas aí incluímos escolas nun sentido amplo, escolas, institutos, escolas de música. Aquí estamos na primeira escola, que ten aquí un busto na porta, co cal imagínome que levará o nome de un home. Imagino que sí, aínda que aí non se aprecia moi ben. Eu diría que polo tamaño isto debe ser un instituto. E ten as bandeiras non están os mástiles, pero sin as bandeiras. Case mellor así, sin bandeiras, xa está. Non te preocupas polas bandeiras, se se manchan, se non se manchan. Están aí por se algún día fan falta usalas. Bueno, aquí a intriga é, será un colexio dos que controla Pablos ou non? Será demasiado despesado para ser Lugo, non? O CEO. Ese Gosende, non sei se... Estábamos en Cuntis, CPI Aurelio Marcelino Rey García, en Cuntis. Bueno, non moi longe aquí de Vila García tamén, están tocando sitios aquí cerca. Fostes a Catoira, aquí máis ben en Lugo, Taboada, e Ampefi marcou aquí cerca Vilaboa, por aquí. Bueno, marcou un pouco aí onde cadrou. Así que
Pablo primeiro, pero bueno, ningún dos tres acercou así moito, así que na primeira quedastes un pouquiño lonxe desta escola, deste CPI. Segundo centro educativo galego. Bueno, aí temos letreiro identificativo, pero eso vai no ver calquera, así que haberá que afinar un pouquiño para conseguir o 5K. Moi ferrol estes edificios, estes edificios, estas cousas así, edificios así altos, estes bloques moi típico de zonas de Ferrol. De feito, se non pusera Ferrol, creo que identificaríamos todos que é Ferrol. Bueno, Ferrol evidentemente ten que haber moitos centros educativos, CEIPs, pois non sei cantos haberá, pero uns cantos haberá. Últimos segundos, 10 segundos para marcar. Ferrol, era aquí en Caranza, Ampefia topou aquí. Aí pon Ceib Ledicia, bueno, fai aquí o cruce, notase, bueno, e o que decíamos, Caranza, esta parte é a máis coñecida en Ferrol que teña esta... Aparecía con outro nome. Sí, se pasou onte, non? Con algún... Que decía Pablo que en Lugo aparecía tamén algún cambiado, non? Bueno, marcastes Ferrol, Pablo foi máis para a zona da Malata, e entón aí Pablo primeiro, pero Ampefi xa un poquinho máis cerca, Taco terceiro. Sí, hai algúns que parecen identificados, etiquetados de outra maneira. Bueno, aquí temos un colexio que ten aquí os versos de Manuel Antonio. Famosos versos de Manuel Antonio, fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. Curioso que aparece aí na entrada da escola. Isto que parece un ceip. Moi nubrado, Ollo con esa táctica, ollo. Palmeiras aquí. Os rapaces que marchan da escola. Bueno, non a praia, pensei que eran rapaces que viñan da escola. En vez de praia, peregrinos ou algo así. Bueno, aquí temos algunhas pistas, así que... Sí. Curiosamente non ten o nome fora do centro educativo, pero sí que ten esos versos aí na parede. Pois a ver onde é. Últimos segundos xa desta terceira escola galega de Ose. Onte tamén xogamos a escolas galegas, tamén Pablo elixiu o mapa. E hoxe volvemos... E esta partida aí bastante igualada. Onde estábamos? Bueno, non vou dicir nada isto de Foz, porque, bueno, este fonte aquí, isto está ben etiquetado, porque, non sei, non sabía que existía unha fonte así, que se chamase desta maneira en Foz, Perfecto, é na porta. E pon aquí o nome, non pon o nome do centro. Algúns veñen etiquetados, outros non. Bueno, este lado, claro, si colexio público número 1, non sei se ten algún nome aparte do número 1. Había un cartel. Bueno, moi ben. Pablo primeiro 12.600, Ampefi segundo 11.700, Taco terceiro 10.000. Chámase así, número 1. Vale, sí, como en algúns sitios que ten un número 1, lle puseron outro nome, non? Colexio número 1, e foi así. Vale, moi ben. Pois ainda quedan 2. Así que a cousa está competida. Este que está aí no alto, un edificio verde. E diante aquí hai como un xardín, as flores aquí, unha piscina.
nada, a buscar aquí pistas onde podemos estar, onde pode ser este instituto, tamén diría eu, polo tamaño. Eu identifico-se que o lugar non é moi grande, a vila, a aldea é pequena, en cambio o edificio é grande, terá que ser instituto. A mellor se fose un colexio de unha cidade grande, pois tamén son grandes, claro, que hai máis matrícula. Vale, pois aí estamos co cuarto centro educativo. Galego, como vedes, hai moitísimos. O mapa este que fixen levou tempo facelo. Algúns lugares non os poden colocar porque non hai cobertura, nin foto, nin nada, pero a maioría están no mapa. E onde estábamos? Onde era isto? As Somozas. Ceip o Marván. Pois era un Ceip, non era un instituto. Era un Ceip. Ceip o Marván, nas Somozas, provincia da Coruña. Pablo achegouse bastante, marcou aquí cerca das Pontes. Ampefi máis a Vilalba. Era complicado este. Non souben situar as Somozas no mapa. E que eu creo que as Somozas é máis coñecido polo equipo de fútbol que escoitamos das Somozas que polo lugar. Polo lugar tamén non me resultaría fácil colocalo. Somozas, equipo de fútbol, sí que non soa. Pablo en cabeza, 16.500, Ampefi segundo, 13.600, Taco 11.500. Pablo ten vantaxe, creo que pode manter vantaxe para gañar esta partida. Última ubicación. E aquí onde está, supoño que esta escolas, supoño que esta de aquí, non? Sí, está orientado cara aí. Debe ser unha escola de infantil, Isto debe ser o patio, non, o parking, o patio por aquí, mira. Aquí estamos nunha escoliña de infantil. Para acabar, esas escolas que son tan importantes que moitas veces creo que non lle damos o valor que merecen, que unha aldea teña unha escola en que se saca un pouquiño os alumnos para manter a xente nos lugares. A veces falase, non é moi rendible, non, a escola. Bueno, hai outras cousas que facemos que son menos rendibles, pero ter unha escola, pagar un salario dun mestre, que non precisamente unha millonada de cartos, e o mantemento dun edificio, pois creo que compensa para o beneficio que supón para un lugar. Pero bueno, é a miña forma de pensar. A veces falamos destes temas nos colexios, non? De por que consideramos que outras cousas sí que son económicamente sostibles e unha escola non. A ver, intriga, onde estamos? A min soame aquí tamén Barco, eu tamén diría por aquí Barco de Valdeorras, Éntoma. Estábamos en Éntoma, as montañas que seguían por aí eran moi desta zona de Galicia, desta zona de montaña. E Ampefi aquí achegouse, marcou o Barco, así que, ollo, Ampefi ao final aí adiantou na última curva, nesta escoliña, na escola, supoño que infantil, non sei se ven aquí etiquetada, Rúa das Escolas, pon aí. Rúa das Escolas, Éntoma. Pablo tamén marcou o Ourense, Taco foi a Lalín, así que era unha escola infantil aquí, supoño que a escola infantil, non sei se aparece o nome, pero sí que temos aquí de Rúa das Escolas. Non aparece aquí o nome no GeoGuessr. A página da Xunta da Consellería sí que está bastante ben porque ten un mapa, un buscador de centros, así que é un sitio bo para facer o mapa. Contenedor do Concello do Barco, que como ando no móvil non podo ver todo aberto no me entero, cara, é complicado. É que no móvil é complicado, é difícil. Vale, imos dar os puntos, neste caso Ampefi somos 20 puntos, Pablo 10, Taco 5, Ampefi 20 puntos, 639, Pablo suma 10, 606, e Taco suma 5, 192. Moi ben. Vale, e cambiamos coa pestana, coa roda. Na roda metín outro mapa novo, tamén o de provincia de Pontevedra. Faltaría facer o de provincia da Coruña. Así que, como vedes, esta roda cada vez como unha ensalada que se vai agrandando, imos metendo máis. Hai que meter algúns máis, pero
están algúns dos novos. Metín os últimos mapas, o de concellos que empezan coa letra C, o de onte, e provincia de Pontevedra que estiven facendo agora pola tarde. Así que imos darlle a roda a ver cal é o mapa da partida difícil, a de non moverse. Damos a roda a ver que nos toca. Escolas galegas, o mellor. Case sempre se repiten, hai algúns que non saen nunca. Bueno, Patrimonio Industrial de Galiza, creo que é a segunda vez que xogamos a este. Este é un mapa que fixen a partir da página web da asociación Buxa, que é moi completa. E aparecen pois antigas fábricas, antigas centrais eléctricas, pontes, sitios de carga, bueno, é moi completa. Así que imos ver. Este foi o de antes. Non te dixendo un mapa de imaxes de drones de Galiza no chat do Yogueser. Ah, vale. Pois hai un mapa aí de drones de Galiza. Xa feito, pois fenomenal. Eu empecé a facelo, pero mira, se estás a un feito, aproveitámolo, porque ese sí que é difícil de facer, porque identificar cales son as imaxes de drones, pois mira, moi ben, grazas, sempre. Moi importante, moi útil. Vale, cambiamos escolas galegas. Patrimonio Industrial de Galiza. Ah, é teu, levaches aí o traballo de buscar, ostras. Ah, moi ben, pois, fantástico, Digo traballo porque, claro, topar un lugar de cobertura de Google, para os que non facedes a ver uns mapas, pois é moi distinto, porque aquí tens que facer un traballo de buscar moitas, non? Saber como sabes cales son de dron, non? Esa... Moi ben, temos por aí tamén a Sorse, que tamén está na clasificación, leva 127 puntos, tamén se suma nesta partida. Entrou porque xa entrou outras veces. Vale, moi ben. Cambio a configuración. A configuración desta, porque esta é a partida da doble puntuación. Damoslle patrimonio industrial, xa digo, son lugares que a veces a mellor non son moi fácil de identificar porque realmente son a mellor ruínas dunha fábrica ou cousas así dese tipo. A ver que sai. Tamén falaba precisamente de zonas de carga, antigos cargadores. Sabedes que é unha foto fixa. Foto fixa. Onde pode ser isto? En que lugar pode ser isto? Ves aí o fondo. Ampefi xa marcou. Debe ser que xa o ten moi claro. Easy, pon. Pablo pon por aí tamén. Cara de agobio. Complicado, e ademais, con móvil sempre máis complicado porque lógicamente as imaxes son moito máis pequenas, non? Sorse se marcou. A última vez que xogamos este mapa precisamente consultamos a páxina da asociación e pudemos ver que teñen un traballo de investigación moi grande. Aí non sei cantas entradas ten o mapa, pero moitísimas, moi numerosas. De feito, eu non teño todas, teria que seguir engadíndolle máis para completar. Ben, estábamos, se non me equivoco, era Rande, non? Rande o cargador, o antigo cargador de Rande. Que, bueno, se queredes buscar información sobre de cando é este lugar, cando se empezou a utilizar, cal foi o seu uso ao longo da historia, aconsello vos que entredes nesa página, como xa fixemos outra vez. Vale, Ampefi fixo 5K, bueno, Ampefi creo que identificou ben aí o sitio, Sorse moi cerquiña tamén, Pablo un pouco máis lonxe, Taco quedou máis alá, así que GG, exactamente, GG, moi ben xogado, polos que marcastes aí o ladiño deste cargadeiro de Rande. Seguinte lugar, seguinte sitio, pero... nada, isto é complicado. Ollo con isto.
Sí, unha antiga fábrica un pouco vandalizada, non? Sí, como di a xente hoxe en día, hola, non? Que é isto, non? Onde estamos? Pois pode ser que quera sitio, non? Nada, sorte. No anterior non foi sorte, no anterior era identificable. Este ou coñeces o lugar ou incluso coñecendo o lugar non creo que fósemos capaces de identificar un sitio así, non? Hai unha pista, sí? Ostras, hai unha pista. Ampefi ve as pistas que non ve ninguén, non? Pois hai unha pista, di el. Non sei onde, Coidadiño, E sonos agora aquí descolocados, que hai unha pista. Mira, bueno, Vigo, vale, es que Vigo. E isto que será isto que hai aquí? Será un antigo estaleiro de Vigo? Pode ser, non? Probablemente. No grafite había código postal debaixo. Mira, sí. Ostras, pois non... É o meu, ademais. Mira, hoxe está sendo día Ampefi tamén. Onte foi o de Pablo, hoxe toca Ampefi. Está tocando, toca Rande, ahora toca aquí en Vigo. E eu imagino que será, pois, pola zona na que está. Supoño que será... Aí está, bueno, pois entón é o código postal que Ampefi identificou rapidamente. Por non facelo moi lento, porque senón, se tivésemos máis tempo, fixéramos o xogo con máis calma, podíamos entrar na páxina de Buxa e mirar este sitio e pararnos un pouquiño. Tamén estaría ben facer algún día fora de liga, unha cousa así, como máis con calma, bueno, máis de divulgación casi. Pero bueno, como estamos na liga, continuamos. Ampefi primeiro, Sorse segundo, Pablo terceiro, Taco cuarto. Manda 3, estamos aquí noutro lugar moi distinto, eu diría que isto pode ser quizáis un muiño, os restos dun muiño de río aquí, non? Parece que poden ser un muiño. Pois nada, Ampefi parece que trucou o Lloguesas, non? Se onte o trucou o Pablo, se cada día aquí vai para alguén. Non coñezo o sitio, pero imagínome que polo que se ve, polo amplo da imaxe, se un coñece o lugar, pois se identifica, non? Non é como de antes, que de antes era máis difícil, era como unha foto máis pechada, non? Aquí é máis aberto. E aí detrás aí, pois non sei se é un pazo ou que hai aí detrás. E falando de pazos, precisamente estou facendo un mapa de pazos, ese é o seguinte. Iso agora é un hotel, estiven aí fai uns anos. Bueno, pois, incluso estiveches no propio hotel. Como dicía, pois estou empezando a facer un mapa de pazos. Non sei como non se me ocorreu antes facelo, porque hai unha cantidad de pazos moi grande. E moitos, de verdade, que son hoxe en día hotéis, restaurantes. Pois mira, pois teño cerca de aquí, non sabía. Isto é en Segade, pois non identifiquei eu, mira, que eu teño cerca. A verdade é que nunca me parei a ir. Hai aquí unha antiga fábrica eléctrica, Fervenza de Segade, aquí en Caldas, e paso moitísimas veces por aquí, verdade? Pero é ese típico sitio que dir, bueno, hai que ir un día, e ao final nunca acabas de ir. E a xente de Caldas vai moitísimo aquí porque hai unha praia aquí tamén, bueno, fluvial, aquí no río Umia. Así que estábamos en Caldas, Segade, río Umia, o que se ve aí, Ponte Romana, en Coro da Base, aquí, presa de Caldas da Reis, bueno, esta zona. Moi ben. Ampefi aí marcou 14, bueno, leva 14.000, case 15.000, Sorse segundo, Taco terceiro, Pablo en cuarto lugar. Cuarto lugar, cuarto sitio. Vale. Aquí sí que va a dar tempo, como identifico o sitio, vou mirarlo eu. Porque quizáis pode sorprender que aparece nun mapa de patrimonio industrial galego un sitio como este, pero evidentemente será porque o edificio sería antigamente algo interesante, non? Hoxe en día o uso
non é o mesmo, estou aquí buscando pola miña conta mentras vos trata de descubrir o sitio, a ficha do lugar, a ver se me dá tempo. Estou me equivocando, sitio. Vale, xa teño aquí identificado, vale. Sí, a verdad que non sei que pasa, non sei que sucede, pero bueno. Seguramente pasastes por estas táboas. Cantas xente pasa cada ano? Canta xente pisa esa pasarela en cada ano? Uns cantos miles. Estábamos nas CIES, non? Nas illas CIES. Claro, aquí está o barcadeiro das CIES, o peirado a rodas da praia de Rodas, que é a máis coñecida aquí das illas CIES. E estaba eu precisamente mirando por que aparece isto, porque é unha antiga salgadeira. Ese edificio, que hoxe en día é un restaurante que está xusto cando un chega ás illas CIES, era a salgadeira do Muxeiro. E na páxina, comparto rapidamente que xa teño aquí, na páxina explica o lugar, explica a propiedade, incluso a historia da actividade que se facía neste sitio. Así que, como vedes, que hai un traballazo moi grande. É unha fonte de recursos tamén para as escolas, interesantísimo todo o que hai aquí, non? Traballo da salga, sabedes, moi interesante. Volvemos á partida. Perfecto, Empefi primeiro, Sorse segundo, Taco, Pablo seguindo a mesma orde. Imos coa rolda final. Última. Este sí que non a podo buscar con antelación porque eu tampouco a identifico eu. Así que pode ser isto? Aparentemente nada, era unha casa como unha especie como de alpendre bello. O mellor podía ser un forno. Acabamos cunha moi difícil, unha que non ten... Creo que aquí tampouco hai moito que marcar, moita pista, non? Non hai ningún letreiro a vista, nin nada. Así que esta vai ser un pouco de sorte, ou moito de sorte. Vale, imos ver, imos resolver aquí o mapa este difícil, imos ver a quen leva os 40 puntos, son moitos puntos, pero tamén hai que repartir 20. 10 e 2, 40, 20, 10, 2. Rematamos o segundo punto para que vexas o código postal. O segundo punto, o que vimos antes, código postal Salvador. Podo miralo aí no resumo. Vale, onde estábamos? Onde era este? Que sitio era? Batáns, son Batáns, Muiños, eran Muiños do Mosquetín. Batáns e Muiños do Mosquetín, era aquí. Realmente pasa que realmente era máis ben cara ao outro lado. Un pouco o inconveniente aquí que estaba orientada a imaxe ao revés. De todas maneiras sería difícil seguro atopalo e identificar. Estábamos aquí tamén na Costa da Morte, Vimianzo, Terra de Soneira. Ampefi primeiro, Sorse, Taco, vou sumar os puntos para non confundirme. Ampefi 40 puntos, 679. Sorse 20 puntos, 147. Taco 10 puntos, 202. E Pablo 2 puntos máis, 608. Vale. Resumo do xogo, a ver, era Ampefi, pasa que non teño aquí, teña que miralo, non? Para mirar, decías de mirar a rodada 3, non? Aquí, a 2, a segunda era esta. Non, esta é a última, non? Si mostro aquí o 2,
Sí, aquí, teño que ver algo, se non me daba conta aquí. De aquí. Imos ver. Era esta. Bueno, claro, está orientado isto aquí. Sí, era aquí. O que non vexo é onde decías ti que había... Ah, estaba aquí. Ostras. Non. Estaba aí pintado, 38207. Vedes aí o que dicía en Pefi. E entón, claro, visto para outro lado, pois sería máis fácil. Claro. É dicir, así... Bueno, claro. Tivo mérito esa, ver ese detalle aí de algo que quizáis non parecía, e, sin embargo, sí que era. Non estou compartindo aquí. Abrirme a página, claro, es que teño aquí tantas pestanas que non teño... A ver se consigo compartir con vos, porque teño aquí o teño aquí. Digo, aquí o que se vía era isto, o que Ampefi foi capaz aquí de identificar, non? O 36207 nas pintadas da fachada deste edificio, que estaba aquí en Vigo, nesta parte de Vigo. Por eso decía Ampefi que sí, que había unha pista aquí. E como o seu código postal, pues, bueno, identificounos. Resultoulle familiar, podes dicir de alguma maneira. Moi ben, pois ahora sumamos os puntos, volvemos a compartir a pestana de antes, aí está a clasificación final. E imos, coa roda, imos cambiar de mapa, así que volvemos á roda de antes. É o único código postal que coñezo 15.000, 15.000 xa está. Moi ben. Vale, pois roda, partida normal, partida das de poder moverse. A ver que mapa toca esta vez. Campos de fútbol galegos. Hai algúns por aí, creo que no chat, expertos en campos de fútbol galegos, así que creo que algún vai aproveitar aí o que coñece. Moi ben, cambiamos de mapa, campos de fútbol galegos de todas as categorías. Pode ser calquera, de calquera categoría. Campos galegos. Como que non aparece por campos galegos? Vou poñer galegos. Últimamente, o mesmo que me funcionaba non me funciona agora. Campos de fútbol galegos. Pues bueno, ten que ser campos de fútbol galegos, senón nada. Vale, configuración, movimento, panorámica, zoom. Convidamos por se alguén novo. Estou compartindo a pantalla que a persona que non é, ollo que só comparto agora, así. Vale. Volvemos entón ás partidas normais de poder moverse campos, 5 campos galegos, como digo, de calquera categoría, desde a primeira división ata, non sei se hai de segunda regional ou non sei se incluso de menos. Así que a ver que facemos nesta partida. Dámoslle. Primeiro sitio. Quedou aquí o cartel do coronavirus. Prevención ante o coronavirus no fútbol. Os aros olímpicos, o escudo aquí do equipo. E aí no campo, que é un campo de herba natural, parece, ou bueno, sin parece non, está claro que é de herba natural. Dos que xa van quedando menos. Tamén pode coincidir este mapa de campos galegos no anterior, que se fixera simplemente mirando a porta do estadio e saber cal é, sen poder moverse. Pois a ver cal é este campo, Galicia. A Cruz de Santiago e a bandera galega aí cruzando a franxa. Que campo é este? Galicia de Mugardos, non? Galicia de Mugardos, é o campo
Campo de fútbol de Mugardos a Pedreira. Mítico Galicia de Mugardos. Non sei se hai algún equipo máis que leva o nome de Galicia, en Galicia. Fora sí que hai algún, creo. Así que aí Sorse fixo 5K, Ampefi quedou de segundo, Taco terceiro, Pablo cuarto. Estábamos en Mugardos, na ría de Ferrol. Bueno, esta é foto interior. Hai moitas fotos que son de fora, pero esta é unha foto dentro, no medio do campo. A ver que campo é este no que estamos. Campo galego, desde o centro do estadio. Pódese un mover, incluso a chegarse ás bancadas. Pablo está pelesando aí co móvil. Con móvil ten que ser un pouco desesperante, non? Xogar a liga con móvil. Ten que dar un pouco de rabia. Un pouco, por non dicir un moito. Bueno, este estadio, isto xa é un estadio. É un estadio bastante grande que non adoita estar moi cheo, a verdade é que non hai... Alguna vez fomos por este estadio, alguna vez ver algún partido, se estivese cheo sería un ambiente bastante aí de presión sobre o equipo, porque está como moi encima do campo de xogo, non? Vale, bueno, imos ver aí que era o estadio de Pasarón en Pontevedra, estadio de Pasarón, e a foto estaba feita desde o centro do Estadio Municipal de Pasarón, bueno, estadios históricos de Galiza, sen dúbida, non? Remodelado, por suposto, pero bueno, vai xogar o Pontevedra nese campo. Moi ben, Sorse sigue aí co 10, sabe, 2-5K, así que vai de primeiro, Ampefi segundo, Taco e Pablo. Terceiro campo galego, con vistas aí ao fondo. Temos aquí o campo está aquí e algo aí detrás. Que campo será este? Está saindo moito o mesmo sitio, Al final vai haber aquí, non sei, non sei por qué, pero hai unha tendencia, non? Hai como tendencias. É como se o Joguese tivese así capricho por algunha zona. Colle unha zona e non a solta. A ver que campo este, de que equipo xoga aquí. Esta é a taquilla. Taquilla aí ben pequeniña. O se xogo na casa de Ampefi, claro, xa razón. O se xogar en casa. Sorse marcou aí no último momento. Estábamos, creo que, Domallo, Moaña. Si, é o campo de fútbol de Domallo. Aquí, o campo da Granxa, que ten esas vistas tan bonitas sobre a ría de Vigo, víase a Ponte de Rande, non? Aquí ao lado. Así que estábamos en Domallo, concello de Moaña. Sorse sigue aí intratable, porque leva todo 5K, co cal, imposible de superar. En caso de empate, que podía haber empate, como dicimos, levarían puntos as dúas persoas os mesmos puntos. Ampefi segundo, Taco, Pablo. Moi ben. Cuarto campo de fútbol galego. Bueno, non digo nada, non vou dar pistas nin nada. Estadio Municipal A Lomba. A nosa taberna. Matosiños. A ver onde está este campo concretamente, exactamente. A porta do estadio. En vez de, como vedes, bueno, estadio, non é un campo así pequeno, bueno, un estadio.
de nome estadio. Non sei moi ben cando podemos chamar a un campo pasar a chamar de estadio, cal é o criterio obxectivo para decir que un campo é un estadio. Aí tamén están as taquillas para comprar as entradas. E aí podedes vos mover por esta rúa se queres buscar pistas. Vemos aí as luces aí arriba, as torres das luces. Hai pistas boas tamén por aí, así que identificable, por suposto. Moi ben, estábamos en Vila García, precisamente aquí cerquiña onde estou eu, Vila García da Rousa, Campo da Lomba, pois está aquí na avenida de Matosiños, a avenida que hai aquí en Vila García, nesta zona, Escola de Idiomas que está ao lado, Fexdega, bueno, que algúns andamos por aquí cerquiña, así que tócanos moi cerca da casa. Sorse 20k, pois aí sen fallo, de primeiro nesta partida. E imos co último campo, está tocando campos identificables todos, non? E agora imos con este, que é o último desta partida. E este campo é un campo de herba artificial. E por aí hai algunhas pistiñas para poder saber que campo é. Cando son as 9 da noite, xogaremos seguramente quizás un par de partidas máis das normais e o Battle Royale, non creo que dé tempo a máis que iso. Así non calculo eu que 2 partidas estándar e o Battle Royale no que imos facer por primeira vez, como falamos aí nas redes, de esa puntuación de 30, 15 e 5. 30, 15 e 5 puntos para as persoas que queden no primeiro lugar, segundo e terceiro lugar. Vale, que campo era este? Que campo? Aparecía por aí algo da Baña, non? A Baña, campo da Baña. E o campo, non se identifica que moi ben, campo. Claro, marcastes por aí, por o Deportivo, porque no mapa non se ve moi ben, non? Non era fácil atopar o sitio exacto, así que aí era máis difícil facer o 5K. Sorse primeiro, Ampefi segundo, Taco terceiro e Pablo cuarto. Sumamos os puntos. 20 puntos para Ampefi, 699, está un punto dos 700. Perdón, estou sumando, é o costume, estamos sumando os 20 puntos a Ampefi cando son de Sorse. 167 para Sorse, Ampefi suma 10 puntos, son 689, le faltan 11 para os 700, Taco suma 5, 207, e Pablo suma un punto máis, 609. Agora mesmo, dos que estades agora xogando, os puntos que levades son Ampefi 689, Pablo 609, Taco 207, Sorse 167. Primeiro aí foi Sorse nesta partida. Vale, volvemos a roda. Roda, onde está? Isto foi de antes. E imos ver cal é o mapa da seguinte partida. A ver que toca. Non pode repetir, sabedes que o spinner non repite. Viñedos galegos, este creo que é novo, así que lugares de adegas ou viñas galegas. Curiosidade, novo. Creo que non xogamos ninguna vez. Por lo menos eu non recordo que tocara este nunca. Están tocando algún novo. Vale. Imos cambiar entón mapa. Viñedos, xa vos digo, poden ser tanto as adegas como os terreos onde se cultiva a uva. Cal, pois, tamén se un podes descartar moitos sitios, porque claro, viñedos non hai en todas as partes de Galicia cultivos das viñas, non? Así que se controlades de ese tema, pois saberedes que zonas poden ser.
Vale, bueno, estaba aí o enlace de antes, que creo que é o mesmo. HNRA, ese é o código, por se queredes entrar. Vale, pois imos ver que sai, a ver que sitios saen. Curiosidade. Por curiosidade, a ver que... Entrou Pablo outra vez, ten algún problema para conectarse, porque está aí aparece Pablo dúas veces, unha en gris e outra que entrou agora. Supoño que reentrou ou con outro dispositivo, quizáis. Damoslle a ver que sitios son. Sitios onde hai viñas ou onde hai adegas. Bueno, aí vense as viñas. Estas son as viñas moi peculiares. Os socalcos que hai nesta zona de Galicia, que para coller aquí, facer a recollida a vendima, non é como facela noutros lugares. Facer a vendima aquí ten que ser bastante máis complicado que noutros lugares. Espectacular estas vistas, non? Destes terreos así, nestas ladeiras. A ver que sitio é ese. Que sitio de Galicia é. Sí, eu decía 2 partidas, pero non sei se dará tempo quizás a facer esta e o Battle Royale. Veremos como vamos de tempo. Sí. Levamos 1, 2, 3, 4, esta é a quinta xa. Case sempre xogamos 5 e o Battle Royale. Ben, imos ver que marcastes. A ver quen quedou máis cerca. Quen marcou máis cerca deste sitio. Estamos aquí na Teixeira do Ade. Ampefi marcou aí a Veleda, cerca do que é a Peira da Veleda, na ponte esta que comunica a provincia da Coruña, a provincia de Lugo e a provincia de Ourense. Así que vexo que Ampefi foi o que máis se achegou. Primeiro, Sorse segundo, Taco terceiro, Pablo non puntou aquí, non sei, mellor tive algún problema co móvil. Moi ben. Segundo sitio, segundo lugar. Creo que aquí hai unha adega. A adega que se ve aí. Esa adega, bueno, hai adega e evidentemente ao lado hai parras. E que sitio este? Aquí hai unha igrexa tamén curiosa. Unha adega. En que lugar está esta adega galega? Marcou Sorse. Quedan agora 15 segundos. Ampefi. E Pablo entrou agora. Taco tamén nas últimas. Estábamos na rúa, así que en Valdeorras. Isto é a rúa Valdeorras. Unha denominación, creo que é a denominación de orixe máis antiga de Galiza, de Valdeorras, se non me confundo, falo de memoria, pero creo que sí. E atopastes aí a adega Quinta da Peza, e o que se vía aí era precisamente a rúa, ese núcleo urbano que se vía aí, a rúa non moi lonxe do barco de Valdeorras, aquí está o barco e aí está a rúa. Moita xente que mal fala da rúa de Petín, porque a rúa de Petín non ten sentido, porque a rúa é un sitio e Petín é outro. Petín é outro lado do río. Ampefi sigue en cabeza, Sorse segundo, Pablo e Taco. Terceiro lugar. Bueno, esta é unha inmensidade de viña, como vedes, inmenso, e non dou máis pistas, pero isto é bastante grande. Hai unhas cantas uvas aquí para recoller cando chega o mes de setembro. Neste sitio.
Como vemos neste mapa, Galicia, parte de outras cousas, tamén é terra de viñas, terra de viños e de viñas. Grandes partes de Galicia son sitios propicios para este cultivo. E esta parte, pois, das que máis. A ver se atopades o sitio. Últimos segundos. Marcando aí no borde, no límite. Coñezo ben porque eu traballo aquí ao lado, así que Pazo Ballón. Digo Pazo Ballón, que a parte do Pazo, bueno, é a finca do Pazo, é unha adega, que hoxe en día pertence á firma de Condes de Albareique e de Cambados. É un pazo que tamén ten unha longa historia, como sabedes, que relacionada con narcotráfico. Foi un pazo propiedade de Aronoviña durante un tempo, expropiado, subastado. E eu coñezo ben porque eu traballo nesta escola que está aquí ao lado. Eu traballo a 400 metros deste pazo. De feito, este ano fixemos unha saída de visitar a finca, e a verdade que é inmenso, é unha maravilla poder pasar ali entre as parras do Pazo Ballón. Un viño tamén albariño moi bo. Ampefín cabeza, Sorse segundo, Pablo terceiro, Taco cuarto. Quedan 2 sitios máis. Outras viñas máis, non sei se con adega ou sen adega. Zona de viñas. Bueno, pistas por aí. E por ali tamén hai monte. Bueno, podes identificar estas viñas que hai por aquí. Dez segundos para indicar aquí que lugar é este, en que lugar estamos. Pois estamos tamén na mesma zona, coincide aí ubicacións aquí próximas. Isto é o Pazo dos Rubiáns, que tamén é unha adega, que tamén produce viño coñecido. Estamos en Vila García, antes era Vilanova. Isto é Vila García de Arousa, Pazo de Rubiáns. O que se ve aí ao fondo era o Monte Lobeira, precisamente, que era onde está a foto do mapa de Adranciño que vimos antes, que se vía Vila García. Aí era Lobeira, pois estamos nesta zona, Pazo de Rubiáns, coñecido tamén aquí no Salnés. E o que tamén se vía era o Hospital do Salnés. Ampefí cabeza, Sorse, Pablo, Taco, sigue a mesma orde. Imos coa última ubicación deste mapa de viñedos galegos. Creo que xa estamos noutro sitio, polo menos polas pistas. A ver onde estamos. Con ese tema dos viñedos na escola, nos que estamos, como decía, ao lado dun pazo, un lugar tan importante para do Albariño como é o Pazo Ballón, temos sempre ese dilema de se é un asunto que se debe tratar nas escolas ou non, porque ten esa parte tamén que ten que, bueno, relación co alcohol e co promover algo que ten presuizos para a saúde, así que é un pouco dilema. É cultura, é a economía do lugar, é importante, é patrimonio, pero tamén é alcohol.
Con que facer nese caso? Debate. Estábamos, xa non estábamos no Salnés, xa non era Albariños, xa estábamos no Ribeiro, e atopastes aí a adega Pazo do Mar, a adega do Ribeiro, Barbantes, isto é ainda Ourense, por aquí, Castro de Miño, esta zona, que é unha zona moi bonita, por esta parte de aquí chegando Cenge, Castro de Miño, e Ourense, por aí. Moi ben, Ampefi, Sorse, Pablo, Taco. Esta foi a orde da partida, entón damos os puntos. Agora sí que Ampefi suma eses 20 puntos, 709. Sorse suma 10, 177. Pablo suma 5 puntos, 614. E Taco suma 1 punto, 208 puntos. Moi ben, imos xogar unha partida máis. Como somos pouquiños, creo que o Battle Royale vai durar pouco, porque vai haber menos roldas, así que creo que dá tempo a xogar unha partida estándar e o Battle Royale. Se estivésemos máis, xaríamos directamente o Battle Royale. Pero como somos poucos, o Battle Royale non vai ser moi longo. Depende, como sabedes, do número de persoas. Así que creo que imos facer así, danos tempo a unha rolda máis, damos a roda, unha partida máis e o Battle Royale para terminar a xornada 11 desta semana na que fixemos dobre xornada. A semana que ven volveremos outra vez a xornada dos xoves. Pontes de Galiza, mapa xogado hai bastante tempo, así que non o temos moi fresco, mellor. Non o temos moi recente. Cambiamos viñedos por pontes. Pontes de Galiza, Pontes Galegas, vale, aí temos Pontes de Galiza, que hai moitísimas, como é coñecido por todos. Vale, pois damoslle para non perder máis tempo. Última partida estándar, pois, como digo, Battle Royale para terminar esta xornada. Pontes Galegas. E aquí tedes unha boa ponte. Unha boa ponte para comezar o mapa, unha ponte interesante. Estou revisando aquí a puntuación para non confundirme. Vale. Xa marcastes, parece que o tedes bastante claro. Non tedes dúbida nesta primeira deste mapa de Pontes Galegas. Bueno, unha ponte que destaca, non? É unha ponte pola que hoxe en día non hai tránsito rodado, pero que sí que houbo durante moito tempo. Eu recordo pasar por aí, por esa ponte. Hoxe en día parecenos unha barbaridade, pero durante moito tempo foi unha rúa, unha estrada, realmente. Vale, a foto estaba feita desde aí, pero estábamos era Ponte Vella de Ourense. Estamos aquí, Ponte Romana, bueno, de orixe romana, o que nos vemos é unha ponte moi modificada desde a época dos romanos, así que o nome máis apropiado é Ponte Vella. A Ponte Vella de Ourense, para empezar, nada mal. E aí empate Ampefi, Taco, Pablo, Sorse, bueno, estades todos aí igualadísimos, porque é por milímetros. Segunda ponte, a ver aquí. A ver se aquí se continúa a igualdade ou empeza a haber diferenzas. En que ponte estamos? Que sitio é este? Ás veces nas pontes, como non hai unha referencia así dun comercio, dunha casa,
a veces é difícil marcar o sitio preciso da ponte, non? Ou marcas moi cara a un lado, queres marcar no medio, xa digo, cando a partida está igualada, pois a veces pois aí pode estar a diferenza entre un posto e outro. Dez segundos casi para rematar esta segunda ponte galega de hoxe desta partida. Ponte da Misericordia, Viveiro, que se ve aí ao fondo era Viveiro, así que, mira, fostes aí, o lugar preciso que marcaba yo que era aquí. Todos estades na mesma ponte, co cal a diferenza siguen sendo as mesmas, non? Son 5K para todos. Continúa a igualdade total. Esta xa é unha ponte... Bueno, hai letreiros por aquí. Letreiros. E xa levos aí tamén, como digo sempre, no compás, que é unha boa axuda para saber a orientación da ponte. A veces iso vale para descartar unha ponte doutra, pontes que están próximas. Estas as saídas, e agora que o di San Pefi soame, sí, que cando xogamos saiu esta, verdade? Sí. Xa levamos 11 xornadas, xa levamos moitos sitios, pero aínda así recordamos os que se repetiron. Poña por aí Lobios, así que estamos nesta ponte Río Lima, bueno, Lima, en portugués, Lima, cerca do Lindoso, piscina de Lobios. Aquí, zona suroeste da provincia de Ourense, o sea, bastante entre montañas, cerca de Portugal. Ampefi, quedou máis cerca esta vez, Ampefi, xa hai alguna diferencia, Taco, Sorse, Pablo. Aquí se marcou alguna diferencia nesta ponte. Cuarta ponte. Por aquí, ponte ou pontes, podríamos decir, porque aquí vemos esta e esta por aquí, e ali vese outra, e estamos noutra. Así que, ollo con isto, con este combo, o combo de pontes, a que estamos. Nesta de aquí, esta de aquí e ademais alá. Creo que esta imaxe pode resumir, podría ser a portada da propia... Esta tamén me soa, non? Sí, seguramente tamén saiu. Teño que revisar cantas pontes hai, porque seguramente podemos meter algunhas máis, algunhas pontes máis. Non están todas, ni moito menos. Pero están saindo, salvo a última, que sí, menos coñecida, esta, bueno, está máis identificable polo peculiar desta combinación, non? E os ríos tamén. Será por pontes, sí, non? Outra cosa non haberá aquí, pero pontes... O mapa de pontes é fácil de facer. Bueno, estamos aquí nos Peares, onde se xunta o Sil co Miño, e entón por eso estábamos nesta ponte, víase o viaducto, bueno, sí, a estrada a 120. E aquí o do tren e outra ponte máis aí aquí, así que non estamos moi lonxe de Ourense, entre Ourense e Monforte. Ampefi primeiro, Sorse segundo, Pablo terceiro, Taco cuarto. E a ronda final, antes do Battle Royale,
Nesta outra que non sei se xa saí ou non. Esta xa non me soa que saíra. De entrada non a recordo. Se saiu esta non me acordo eu. Tamén varias pontes, non? Ali que parece como de tren, non? Sí, unha ponte do tren, unha ponte aquí máis antiga na que estamos. Por aí non máis, pensei que había unha máis por aí. Será por pontes, como di Ampefi, pontes, miles de pontes. País das 1000 pontes e dos 1000 ríos. Aí estades coas vosas marcas, os vosos intentos. Un momentiño. Onde estábamos? A ver, era en Boqueisón, por aí, isto que parte Vedra, Boqueisón, o río Ulla. Bueno, este sí que non saiu antes, ponte do río Ulla, e por aí tamén estaba a vía do tren, que se vía por aí, por ese lado. Vale. Ben, Ampefi primeiro, Sorse segundo, Pablo terceiro, Taco cuarto, damos os puntos, Ampefi 20 puntos máis, 729, Sorse suma 10 puntos, 187, Pablo suma 5 puntos, 619, Taco suma un punto máis, 209 puntos. Moi ben, pois na última, xa estamos a 26, imos a cero Battle Royale. Como digo, vai ser máis breve porque sodes menos, entón son menos roldas. Cambiamos aquí o modo e o mapa tamén. Battle Royale distancia. O mapa vai ser, como sempre que facemos Battle Royale, o de toda Galiza. Vou actualizar, porque non quero quedar en branco, que a veces pasa iso. Convido a alguén, por se alguén hai por aí, que non creo que entrar agora, pero por se acaso alguén engancha aquí no último momento, pois que tamén poida participar no Battle Royale. Creo que está ben configurado, Battle Royale, distancia, toda Galiza, e podemos xogar. Como decíamos, vamos esta vez dar 30 puntos para a persoa que gañe, 15 para que quede segunda e 5 puntos para quen quede en terceiro lugar. E ya está, pois imos darlle. Como foron os castelos de Aranciño? A ver, había algún difícil e pois polo medio había algún bastante máis fácil, así que había combinación das dúas cousas. Había algún que tocou o de Allariz, que a verdade é que eu non identificaba Allariz, e mira que coñezo un pouco, tampouco moito, pero desde esa perspectiva non se identificaba. Para acabar saiu Lobeira, así que parece que estaba amañado. Non me acordo que máis saiu. Temos que revisar que máis saiu. Que máis sitios saíron. Pero bueno, un pouco de todo. Algúns identificables e outras non tanto. Algúns se que eran chungos. Aquí nesta podedes marcar o que queirades, marcade que xa sabedes que tanto ten, porque eu non marco, así que o que queda eliminado nesta vez son eu. Con que marquedes a pasades a fase seguinte. Estamos pasando recordando que sitios saíron. Saiu tamén Vilalba, Allariz, e aquí Lobeira, Vilagarcía, non me acordo agora dos outros sitios. Non me acordo. Levamos varios e xa non me acordo. Vale, bueno, nesta primeira, como sempre, igual, como non marco eu, quedo eu eliminado e eu quedo como observador. Tanto ten onde marcastes que non cambia nada. Como pongo aí en portugués, você foi nocauteado. Palabra portuguesa propia, nocauteado. E a ver agora onde estades. Bueno,
Parece que a cousa de actualizar ou de que recargar a páxina vale para que non quede en branco, como os últimos días. E agora aí, Battle Royale, Taco, Ampefi, Sorse, Pablo. A ver quen gaña, quen leva 30 puntos, quen leva 15, quen leva 5. Buscando. Estades aí reservando Ampefis a marca. E os demais esperan aí o final para entrar. Pablo tamén marca. Taco tamén, Sorse. Sorse tamén, Taco agora mesmo aí está fora, quedou Taco fora. Estábamos en Oallos, Muiños, isto que parte de Laxe, Vimianzo, entre Laxe, Vimianzo e Carballo, nese triángulo de... Sí, Taco e quedaches aí fora. Está. Ampefi, Sorse, Pablo van ser os que se repartan os puntos deste Battle Royale da xornada 11. Que sitio este, A musiquiña tamén do Battle Royale tamén así como medio de tensión, non? Axuda a acentuar o dramatismo. Marca Pablo para empezar. Ampefi, Sorse esperan a súa oportunidade. Marca Ampefi. Pablo está por diante. E Sorse por diante. Ampefi trata de reenganchar. Agora mesmo Ampefi está fora da final. Pablo, Sorse. Quedou Ampefi fora aí, e entón, a final, Pablo, Sorse, estábamos na Gudiña, no extremo xa, casi no final de Galicia, aí. Entre a Gudiña, xa saindo cara a Mezquita. Final, Pablo contra Sorse, e mirade que sitio lles vai tocar, no medio dun monte. Pablo xa marca entre eucaliptos e piñeiros. Non sei se hai moita perspectiva aquí de atopar un letreiro cerca de algo, porque ademais estamos nunha pista forestal, un camiño de terra ou de pedra máis ben. Aí vese casas aí dese lado. Se nun minuto dá tempo a chegar aí ao letreiro, pois haberá opción, senón aleatorio. Ampefi xa lle sumamos os 5 puntos, 734 ten en total. E agora imos ver os 15 e os 30 para quen son. Momento Sorse en cabeza, pero aínda lle queda a Pablo, quedanlle dous intentos para gastar. Lembrade que entre un intento e outro que tiñe que pasar varios segundos, así que se vai ao final xa non dá tempo. Sorse gasta tamén outra por si acaso. E gañou Sorse porque estábamos cerca de Ordes, un monte por aquí difícil de atopar, pero algunha pista debestes atopar os dous para marcar, creo que por aí. Así que Sorse leva este Battle Royale, co cal sumamos os 30 puntos, 217, e Pablo 15 puntos máis, 634. Esa é a puntuación final. Repasamos un pouco
a puntuación, está aí o enlace da Ampefi, exactamente, o do mapa. Non encadir eso. Próximo día, mellor xogamos o de Ampefi. Como quedou a clasificación despois desta xornada? Ampefi líder, 734, Pablo, 634, hai 100 puntos exactos de diferenza entre Ampefi e Pablo, e Taco ten 209 e Sorse ten algúns máis que son 217. Aparte dos de Dani, que non sumou hoxe, 520, publicaremos por aí a clasificación próximamente. Esas son as 9:35, estamos un pouco fora de tempo, a ver se consigo o próximo día que funcione a cámara, para facer isto un pouco máis normal como sempre. E nada, vémonos os xoves, que xa sería día 11 de abril, facemos as jornadas a semanal de xoves ás 8, con algún mapa novo, quizáis ese Ampefi de Drons de Galiza, e a ver que pasa, a ver que sucede coa Liga. Nada máis, coidadevos moito, vémonos os xoves, como digo. Chao. Boa noite. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.